están vividos, como por exemplo o noso querido Paco Souto, e Paco Lestano tamén. Como vedes, estas fotos son un pouco peculiares porque, como decía Paco, non son fotos feitas dende a Torre de Hércules hacia o mar, senón son feitas dende o mar hacia a Torre de Hércules. Entonces, claro, cambia a perspectiva, non? Son fotos feitas desde un mariñeiro da Galiza, que en un momento determinado colle o seu teléfono ou a súa cámara e inmortaliza pois eses momentos tanto de traballo como poden ser estes, lavando o peixe, navegando pa terra e abrindo as pescadas e as gaivotas detrás nosa comendo esas tripas que lle tiramos ao mar, ou estes momentos onde parece que queremos loitar contra ese leviatán e vencelo. Vamos ler un pequeno texto que fala un pouco do nome da exposición, porque a exposición me tiñe un nome que é Nas vellas movementos, cada foto chamase movemento, movemento 1, movemento 2, nas veigas do mar de María Antonia. Quen era María Antonia? Bueno, pois María Antonia era unha muller que alá no século pasado, a mediados do século pasado, axudou muitísimos mariñeiros, daqueles barcos traballaban sábados, domingos, e eso de chegar a terra un sábado pola tarde, un domingo de madrugada, e que sempre houvese unha tienda de comestibles para abastecerlos, pois a verdad que era moito de agradecer. De feito, os mariñeiros tanto agradeceron que nada máis e nada menos que bautizaron ese nome de mar que vai entre as Sargas e Cabo Prior, Mar de María Antonia, non? Ainda que eu son de outra xeración, comprobo como falo con xente con lobos de mar, e lle digo, oye, aquí xa manche o nome de María Antonia? Claro que sí, son as 90 brazas, claro, as 90 brazas e o mar non traballamos a rastreros de litoral, non empezan a traballar, non? Entonces, esa banda toda, comprendida entre Sargas e Cabo Prior, é o mar de María Antonia. Por eso eu aquí poño nas beiras sempre arrimado a algo, non? Non é que eu este pescando no mar de María Antonia, pero si estou adyacente ao mar de María Antonia, por eso quixen chamar así. Eu vou ler un texto para dedicar a unha persona moi especial que hai aquí, que temos aquí nada máis e nada menos que a neta de María Antonia, que é un luxo, a profesora Marisa. Entón, para que me olvide que no país máis chica, entón, vou dedicar a ela non estamos tanto nas veigas. vou dedicar a ela este texto que vai dedicado a súa avó, non? E di así: hoxe expande unha vez máis os meus tentáculos de sangue, de pátria e de corazón, pero aquí a nosa paisaxe inmensa, horizontal, vertical, coloreada con todas as tonalidades que só posúen as mares virxes. Somos privilexiados porque nesta ollada perviven aínda os rasgos de todas as idades geolóxicas. Océano, home, traballo, día, noite, sol, choiva, calma, temporal, e escasos centímetros, sempre, sempre, a sombra da morte. María Antonia peitea os seus cabelos na alba da rodada do Carpancho, na alba da Tundela, na alba do mar do monte, no baixo verde. O tempo, os vendavais, os nortes, os oestes, non son quen de desfigurar o rostro da muller amable. Dícese que todos os mariñeiros temos unha muller en cada porto. Na Coruña, a muller non era a amante, non era a parella, nin a nai, pero era a muller de todos. E o efecto dos lobos de mar, cara ela, podíase definir como indestructible. Atracar o barco no feirao, ca roupa picando, co estómago pedindo alimento, e saber que aquela tenda de comestibles no barrio de Santa Lucía sempre estaba a súa disposición ás 24 horas, era como atopar a calma navegando nun inferno azul. A tenda sigue ali, nun baixo do que hoxe é a confluencia de Manflore ca Rúa Pozo. Xa non fornece os barcos, xa non está María Antonia, xa pasaron moitos anos dende que ela se foi, pero a marca continúa no presente. O espazo de mar comprendido entre as Sargas e Cabo Prior segue a ter o seu nome, Mar de María Antonia, nome da muller matria, nai, tía, sogra, irmá, aboa de moitos mariñeiros. Que tamaño tiña o corazón de María Antonia, suficiente para que a vos, pais e fillos, lográsemos non esquecer nunca como María Antonia peitea os seus cabelos a alba nun espello da súa tenda.
esa tenta que amamantou a nosa seme, ela que foi quen de conquistar todo un mar que vedes aquí, salvase. Gracias.